eleccións e cando estamos en esta situación, todos e todas temos que plantexarnos que facer, naturalmente. Que facer? E entón podemos seguir apostando, como decía, pódese facer libremente, pero será unha decisión errada. Pódese apostar polo que se acaba de declarar líder da oposición, líder da leal oposición. Para iso pactou a reforma da Constitución. Ou se pode tamén apostar pola nova esperanza blanca, por Rajoy, pódese facer libremente. Será tamén unha decisión, permitidme que vos diga, equivocada. O señor Rajoy é un señor previsible, como di el, e sabemos perfectamente o que vai a facer porque é previsible, pero non é fiable, que son dúas cousas diferentes. Moi previsible, pero non fiable. E o programa do señor Rajoy é máis falso que unha moeda de 5 euros. É así. Temos unha segunda opción, que é cabrearnos moito e non actuar. Cabrearnos, non votar, votar en blanco, pensar que todo é igual, que non merece a pena, e sin querelo conseguiremos que a Partido Popular, en este caso, a dereita e, polo tanto, máis política do mesmo, siga gobernando. E temos a terceira opción, que na Galiza non hai duda, a opción alternativa, porque mirade, cando un está no pozo, se un está no pozo, o peor que pode facer é seguir cavando, é o peor que pode facer. E polo tanto, a alternativa, que no caso da Galiza é a alternativa galega de esquerdas, é o Bloque Nacionalista Galego. E non dubidedes que é o que máis lle doe ao Partido Popular. Eu recollo de vez en cando, e logo me dirán que teño mala voz, recollo de vez en cando, pois algúns, efectivamente, comentarios que aparecen nos medios de comunicación. E levo uns días, hai un repetido, pero reducido a isto. O PP ataca o Bloque Nacionalista Galego, mete o ollo, mete o dedo, mellor dito, no ollo o BNG. E a min non me extraña nada. Nada. O Partido Popular oye falar de BNG e dolle a cabeza. A cabeza. E, polo tanto, vou a coincidir en algo co señor Núñez Feijóo. Vou a coincidir en que sí, en que o Bloque Nacionalista Galego é o que máis lle doe ao Partido Popular, é o que lle doe á dereita. E o que temos que facer, o 20N, encher as urnas de voto nacionalista e que lle doa, que lle siga doendo durante uns meses máis. E vou acabando en serio. Hai que decidirse o 20N e efectivamente din que ven a dereita en versión original, sin subtítulos, a dereita pura e dura. E o que vos quero decir é que razón de máis para concentrar o voto no Bloque Nacionalista Galego. De todas as persoas que pensan en Galiza, que teñen a Galiza na súa cabeza, que queren a este país. E de todas as persoas tamén que, dende logo, están dispostas, porque é necesario, porque é vital, a enfrentarse a esta letal política da dereita. O Bloque Nacionalista Galego é na Galiza a única alternativa galega de esquerda con posibilidade real de ter representación no Congreso e no Senado. Polo tanto, pídovos que non dispersedes o voto. Non son tempos para perder votos para opoñerse a esta, volvo a insistir, política de dereita que nos asulaga. Concentrar o voto no Bloque Nacionalista Galego. Hai un lema publicitario que, en fin, é moi coñecido, que di aquelo de vivamos como galegos. Pois, efectivamente, vivamos como galegos, vivamos como galegas, votemos como galegos e galegas o 20N. E votando
Bloque Nacionalista Galego, conseguiremos colocar no Congreso dos Diputados a María Xosé Vega, unha persoa que di o que fai e fará o que di. Unha persoa que se ocupa escano naquela carrera de San Jerónimo, dende logo dela ides sentirvos orgullosos. Nada máis, moitas gracias, María Xosé Vega. Mesmo o que temos é unha amenaza ás mulleres e é de que, se facemos os recortes e fan os recortes sociais, acabaremos outra vez na casa de cuidadoras a tempo completo. Agora mesmo as mulleres somos cuidadoras a tempo parcial e como desapareza o sistema sanitario público, como desaparezan os servicios públicos de atención á xente maior e os menores, acabaremos as mulleres, como sempre, sendo o exército de cuidadoras da sociedade. Eso non pode ser. BNG, de verdade, de quen vos ides a fiar? Do señor dos fiños da plastilina, que xa tiña daquelas esa gran, digamos, mirada política cando foi o do Prestige, ou un líder como Rubalcaba que agora ven falando de gasto productivo público, de non austeridade, cando hai escasos meses votaba todo o contrario no Parlamento español. Dende logo, a única forza viable e a única forza fiable neste país é o BNG, por varias razóns, e vou decir dúas. Unha, porque o BNG defenda a Galiza porque a temos na cabeza e no corazón, e porque no noso ADN está o compromiso con Galiza. O BNG ten ese ADN. E porque, por suposto, o BNG decimos que o 20N non hai que cambiar as caras. O 20 de novembro hai que cambiar de políticas. E o único que ten políticas diferentes que se presenta a estas eleccións é o BNG. Non hai outro partido político, non hai outra forza política galega que teña as alternativas que ten o BNG. Por eso, pídovos de verdade que o 20 de novembro demos unha sorpresa e teñamos o BNG o suficiente peso político para que Galiza e todas vós teñades peso político en Madrid. Moitas gracias.